Boa tarde. Imos entón retomar un poquiño as sesións de traballo. Por favor, se vos podedes sentar. Como comentamos pola mañá, cando estábamos deseñando esta primeira xornada de reflexión, análise dos 30 anos da Lei de Normalización Lingüística, que máis ou menos, como explicou moi ben pola mañá Xaime Subiela, son 30 anos de política lingüística en Galicia, parécenos que sería de grande interese ter algúns marcos comparativos. Obviamente, podíamos pensar en política lingüística en contextos distintos ao do Estado, pero o marco do Estado español tamén é un marco normativo, político, etcétera, que facilita a comparación entre as políticas lingüísticas das distintas comunidades. Tamén a reflexión viña porque neste volume do que falaremos máis tarde para rematar a sesión de hoxe, que presentaremos despois con Fernando Ramallo e máis Antón Losada, que é colaborador do volume, Fernando Ramallo, que vai falar un pouco máis desde fora. Cando revisamos o contido deste volume, que recolle, como veredes despois, os relatorios presentados naqueles seminarios de Lingua, Sociedade e Política que fixemos en 2010, quedamos moi satisfeitos, explicaremos despois por qué, do contido do volume, pero decatámonos de que unha das cousas que se botaban falta aí era xustamente este marco comparativo. Ten unha xustificación, porque cando fixemos o seminario de Lingua, Sociedade e Política non tiñamos tan presente esta necesidade de comparar, pero o feito é que agora vemos, dicimos, hai unha mágoa que non haxa uns bons traballos de referencia sobre a política lingüística en Cataluña ou, mellor aínda, nos países de fala catalá e no País Vasco ou, mellor aínda, nas comunidades euskalduns ou de fala, ou donde o euskera ten unha implantación territorial, non? Nomeadamente a Comunidade Autónoma de Euskadi, en Navarra, bueno, nos territorios do norte. Entón, estas dúas reflexións pois nos levaron a dicir, bueno, nesta ocasión temos que dar a pé a esta comparanza. Tamén é verdade que nos últimos programas dos encontros, si reparades, os que estivestes e as que estivestes estes anos, tendemos moito a botar man de galegos e galegas, é dicir, de xente que ou por estudosos ou por experiencias ou por traballo ou por propostas, aquela cousa de que sempre traíamos xente de fora, pois houbo un momento en que dixemos, imos un pouco a explotar o noso potencial. Pasado un tempo dixemos, sí, isto está ben, pero non debemos perder nunca esta perspectiva que nos achegan xente que vén de outros lugares. E por eso, nesta sesión, nesta ocasión, decidimos, por estas razóns, volver a chamar, a pedir a colaboración de expertos ou responsables políticos ou estudosos que nos veñen botar unha nos veñen colocar sobre a mesa as súas perspectivas doutras situacións ou doutros puntos de vista. Entón, hoxe, con esta idea concreta de buscar puntos de comparanza, temos a unha persoa que nos vai falar do ámbito dos países de fala catalá e a outra persoa que nos vai falar fundamentalmente da comunidade autónoma de Euskadi. O perfil é distinto. Esteve Valls, que é o que está á miña dereita, é sobre todo un investigador, un mozo moi prometedor investigador que sobre todo está, a súa especialidade está no eido da dialectoloxía, da dialectometría. Por unha parte, les dedicouse a estudar os efectos da desdialectalización inducidos pola difusión da variedade estándar do catalán, pero por outra parte tamén estuda os efectos da fragmentación política do dominio territorial do catalá en varias entidades estatais distintas, en varias comunidades distintas do País Vasco. El, como aparece aí, membro da Xarxa. Cruscat, que agrupa o grosso da xente que está traballando no eido da sociolingüística en Cataluña. Colabora co Instituto de Estudis Catalans, co que se relaciona esta xarxa Cruscat, co Center for Language and Cognition da Universidade de Groningen, así con geada, Groningen, en Holanda. Sí. Traballa, está como bolseiro agora no Centro Ramón Piñeiro de Investigación en Humanidades. Ten colaborado en libros que tratan destas cuestións de dialectometría, de fenómenos, de procesos de desdialectalización ou de converxencia e diverxencia dialectal en volumes como Mixed Effects Regression Models in Linguistics, que queda moi ben, ten publicado en distintas revistas internacionais, tamén en Verba, en a publicación de referencia da sociolingüística catalá, da que, por certo, me honro eu en ser membro do seu comité editorial de treballs de sociolingüística catalá. Nós pedimoslle a Esteba, abusando da confianza e da súa xenerosidade, que nos fixese unha presentación das distintas políticas lingüísticas nos distintos comunidades dos países cataláns, dos países de fala catalá. El tamén insistía no feito de que temos esta fixación con Cataluña, pero con millor de tanto proveito para nós pode ser saber e ver o que acontece en Valencia e nas Illes Baleares. Entón eu xa lle vou deixar a palabra. Moi ben, pois boa tarde a todos e a todas e moitas grazas, Enrique, por esta presentación. Ben, como vos dixo agora mesmo o profesor Monteagudo, eu vou falar basicamente non da política lingüística catalá, senón das políticas lingüísticas do catalán. É dicir, vou falar de políticas lingüísticas e vou poñer en relación estas distintas políticas lingüísticas que hai no ámbito lingüístico catalán coas distintas dinámicas sociolingüísticas, cos distintos graos de vitalidade sociolingüística do catalán. De acordo? Eu quería comezar cunha cita de Miguel Ángel Pradilla, que di que nos ámbitos internacionais, confundindo unha parte o Principado de Cataluña co todo, adoita presentarse a lingua catalá como un caso exitoso de normalización lingüística. É así. Durante esta intervención vou tentar demostrar que non é soamente un caso exitoso de política lingüística, a política lingüística catalá, quizáis en Andorra, quizáis en Cataluña, algúns dos indicadores demostran que é unha política lingüística máis ou menos beneficiosa para o estado da lingua actualmente. Pero noutros ámbitos, noutros territorios, como o sur do País Valenciá ou, por exemplo, a franxa de fala catalá de Aragón, isto non é así. Cales son as teses de partida, polo tanto? En primeiro lugar, que calquera política lingüística pode contribuír a mellorar a situación dunha lingua, pero para lle dar a volta a unha situación deficitaria, cómpre que esta parta da convicción, que conte con medios, que teña unha direccionalidade clara ao longo do tempo e contemple un horizonte de normalización plena. Como os procesos de planificación teñen un carácter dinámico, a acción de goberno é crucial para o avance ou retroceso da normalización. Hai que ter en conta que, malia algunhas comunidades teren plans de normalización lingüística, estes plans poden ser de infraplanificación lingüística, falouse esta mañá de planificación de baixa intensidade, ou mesmo de contraplanificación lingüística dende as institucións. Finalmente, paréceme a min que a falta de política lingüística é tamén un xeito de facer política lingüística con consecuencias moitas veces nefastas para o idioma. Estas son as tres teses fundamentais do meu relatorio. A estrutura da presentación é a seguinte. En primeiro lugar, vou vos presentar unha situación sociolingüística xeral do catalán a partir das competencias e incompetencias. Despois, vou poñer en relación, vou falar en xeral tamén dos graos de protección da lingua catalá nos distintos territorios doutros estados e, sobre todo, do Estado español. E vou poñer en relación a efectividade das políticas lingüísticas coa vitalidade sociolingüística da lingua a través de dous indicadores, o índice de transmisión interxeracional do catalán e a diferenza entre a porcentaxe de persoas que teñen o catalán como lingua primeira e a porcentaxe de persoas que o teñen como lingua de identificación. Son dous indicadores tan só, e polo tanto unha visión parcial da realidade, pero co tempo do que dispoño pareceume axeitado escollelo para ver que determinadas accións fan que estes indicadores suban ou baixen. E voume centrar finalmente en tres políticas lingüísticas que xeraron, están a xerar tres dinámicas sociolingüísticas distintas. Andorra, nun extremo, as Illas Baleares no medio e o País Valenciano no outro extremo. Finalmente, vouvos presentar unhas conclusións. En primeiro lugar, no que fai ás competencias e incompetencias nos sete territorios, faltaríanos a rexión do Carxe, en Murcia, onde non hai recoñecemento ningún da lingua catalá. Temos que hai un 91% da poboación que entende o catalán, un 70% que o sabe falar e un 50% que o sabe escribir. Pero non podemos perder de vista que hai un 8% da poboación que non o entende e un 29% que non o sabe falar. Ademais, hai diferenzas interterritoriais moi importantes, como ben sabedes. Por exemplo, non entenden o catalán, no caso da Cataluña do Norte, da Cataluña francesa, case un 40% da poboación. No País Valenciano, un 12% da poboación non o entende. E non o saben falar, pois, por exemplo, un 19% en Cataluña, un 40% no País Valenciano, un 30% arredor do 30 nas Illas Baleares e tamén en Andorra, un 65 na Cataluña do Norte, un 42 no Alguer. Por que vos falo destes datos xerais? Para que teñades en conta cal é a base, o punto de partida, cal é a composición demolingüística destas sociedades, porque de feito eu non sei se se pode falar dunha comunidade sociolingüística catalá, teño as miñas dúbidas. Este é o punto de partida. Hai unhas diferenzas interterritoriais moi grandes e hai unha barreira comunicativa moi importante en algúns territorios, por exemplo, pois dun 40% da poboación que non sabe falar. E iso dificulta moito a incorporación de novos falantes, porque non hai contextos, porque o catalán queda relegado dentro do grupo etnolingüístico catalán, etcétera. Véxase tamén, perdón, véxase tamén cal é, ben, é igual, a porcentaxe de persoas que teñen o catalán hoxe como lingua primeira, aquí abaixo, é só do 30% da poboación. Polo tanto, estamos a falar dunha minorización consolidada da lingua catalá no seu ecosistema histórico. Cales son os graos de protección da lingua catalá? Pois fixen este pequeno gráfico na parte de abaixo, témolo Carxe en Murcia, onde non hai recoñecemento case nin da existencia da lingua catalá nalgúns concellos desta comarca. Despois temos un grupiño de tres rexións, tres territorios, Cataluña do Norte, en Francia, l'Alguer, en Italia, e a Franxa, de fala catalá en Aragón, onde a protección da lingua catalá é case nula, en calquera caso, se non é moi feble, e non ten repercusión ningunha en políticas de uso real que modifiquen as dinámicas existentes ata hoxe. Temos outro grupo formado por Cataluña, as Illas e o País Valenciano, nos que hai un certo grau de autonomía, unhas leis de política lingüística e un grau determinado, menor no País Valenciano, intermedio nas Illas e maior en Cataluña, de protección da lingua. E finalmente Andorra, que como sabedes, pois é o único estado do mundo onde o catalán é a única lingua propia e a única lingua oficial segundo a súa Constitución do ano 93. Polo tanto, voume deter un pouquiño nestes grupos. En primeiro lugar, temos tres territorios cunha case nula capacidade de intervención política na reordenación do ecosistema lingüístico propio. Que territorios? A Cataluña do Norte, l'Alguer e a Franxa. Esta explicación dividina en puntos máis ben positivos para a lingua, puntos máis ben negativos. Na Cataluña do Norte, un punto positivo, pois no ano 2010 asinouse unha carta a favor do catalán no Consello Municipal de Perpiñán que institucionaliza o compromiso de favorecer a lingua. Pero en que marco se produce esta carta? No marco do Estado francés, que non recoñece a diversidade lingüística e nin sequera ratificou a Carta Europea das Linguas Rexionais ou Minoritarias que sí que asinou no ano 99. Ningún recoñecemento da diversidade, unha iniciativa local con moi pouca repercusión. Que acontece no Algué? Pois hai un par de leis aprobadas no ano 98, leis rexionais de Cerdeña, hai un convenio entre a Generalitat e o Concello del Algué para a promoción do uso social da lingua, pero que pasa con todo isto? Que é unha lexislación con moito potencial, cunha potencialidade grande, que non se desprega, por falta de convicción política seguramente e por falta de medios. Na Franxa, a situación é completamente dramática dende o punto de vista do dereito lingüístico. Por qué? Porque o ano 2009 apróbase unha lei de linguas de Aragón, grazas ou finalmente, cando estaba a piques de rematar unha legislatura cun presidente da autonomía catalán falante, Marcelino Iglesias. Isto no ano 2009, no ano 2012 non se derroga oficialmente esta lei, derrógase encubertamente. Por qué? Pois porque todo o que había nesa primeira lei de linguas que favorecese a lingua catalá e a lingua aragonesa queda completamente diluído ata o punto que o catalán pasa a ser unha lingua aragonesa oriental, algo así. É aragonés oriental, que se alguén sabe falar catalán xa o pode poñer no currículum. No outro extremo, temos outro territorio, Andorra, que demostra que o monopolio da oficialidade non garante a preeminencia nos usos sociais. Por qué? Porque houbo uns cambios demográficos moi importantes. Así pois, no ano 99, por exemplo, en Andorra, apróbase unha lei de ordenación do uso da lingua oficial, cando se deron de conta no goberno de Andorra que decrecía, que baixaba moito, todos os indicadores baixaban, as competencias, o uso, todo, entón, basicamente o uso, máis que as competencias, aprobaron esta lei, que é a primeira regulación real en Andorra sobre a lingua catalá. Pero que aconteceu nesta última década? Que houbo unha brutal alteración demográfica da poboación andorrana que quedou o grupo etnolingüístico catalán completamente minorizado. Estamos a falar dun 23% de poboación de lingua primeira catalá neste estado dos Pirineos. E finalmente, tiñamos un extremo con tres territorios, no outro Andorra, e no medio quédannos tres territorios cun estatus de cooficialidade nun marco constitucional claramente asimétrico. E quero remarcar isto. O marco constitucional hoxe e o que houbo sempre en democracia neste estado é claramente asimétrico. E, polo tanto, o punto de partida xa está viciado para desenvolver calquera política lingüística. Polo tanto, temos unhas opcións autonómicas entre os principios de territorialidade, de prioridade do catalán nas comunicacións institucionalizadas e de personalidade do dereito dos usuarios a seren atendidos na lingua que desexen. Estes tres territorios son o País Valenciano, as Illas Baleares e máis Cataluña. Que política lingüística no País Valenciano? Pois, dende o meu punto de vista, e non só do meu, porque esta explicación é tirada de artigos, de informes anuais, de moitos expertos moito máis ca min, temos unha política lingüística errática e unha nula vontade normalizadora por parte das institucións. Do ano 1983 ao ano 1995, co goberno do Partido Socialista do País Valencià, fálase dunha etapa de infraplanificación lingüística, o que hoxe, esta mañá, ouviamos de planificación de baixa intensidade, pois algo semellante. A administración preséntase como unha vía morta, incapaz de alterar por falta de convicción os mecanismos estruturais que regulan o uso social da lingua. Aprobáronse, iso sí, unha cantidade de medidas importantes. Por exemplo, a Lei de uso e ensino do valenciano. Despenalizouse a lingua valenciá, o uso a lingua valenciana, o uso do valenciano ou do catalán de Valencia nos actos públicos institucionais. Universalizouse a súa aprendizaxe nas escolas, etcétera. Pero foron medidas moi puntuais e con moi pouca, con bastante repercusión, pero seguramente non foron suficientes para acadar un horizonte de normalización pleno, non? Do ano 95 ata hoxe, goberna o PP no País Valenciano e temos unha etapa clarísima de contraplanificación lingüística. Que se fixo? Pois desmantelouse. A feble estrutura planificadora, toda, rutinízase a non intervención, invisibilízanse os datos demolingüísticos para que non poida haber unha diagnose da situación da lingua, créase a Academia Valenciana da Lingua, que é o ente codificador, normativizador no país valenciano á marxe do Instituto de Estudis Cataláns, co cal pásase dun monocentrismo codificador a un policentrismo pouco converxente, e paralízanse as liñas de educación en valenciano, que chegan ao 30% dos estudantes. Nas Illas Baleares temos unha mostra paradigmática do carácter dinámico dos procesos de planificación e da importancia da acción de goberno no avance ou no retroceso da normalización lingüística. Do 83 ao 99 goberna o PP, e hai un liberalismo lingüístico non intervencionista en nome dos dereitos individuais. Un pouco falábase tamén esta mañá, pois que os dereitos colectivos parece que hoxe están un pouco subordinados aos dereitos individuais. Non cómpre máis que ver esta resolución da interlocutoria do Tribunal Superior de Justicia de Cataluña no que se di que se un alumno, hai que no día é unha interpretación, polo menos é a interpretación que fixo o goberno catalán, que un alumno se pide un cambio de lingua na clase, pois toda a clase ten que cambiar de lingua. Isto é sobrepoñer o dereito individual ao dereito colectivo. Pois é un pouco a filosofía deste liberalismo lingüístico. E hai unha abdicación de responsabilidades nas Illas Baleares durante este período. Ningún interese para revirar os prexuizos e inercias instalados na conduta da poboación. Apróbanse unha lei de normalización lingüística, créase unha Dirección Xeral de Cultura e Política Lingüística, non se desenvolve esta legislación, desenvólvese un pouco, un pouco. Despois, entre os anos 99 e 2003 e 2007 e 2011, o goberno pasa a haber un outro goberno, unha alternativa de goberno. Basicamente, co Partido Socialista das Illas Baleares, Unión Mallorquina e o Partido Socialista de Mallorca, que é un partido nacionalista. E afróntase con convicción o reto de lle dar a volta a unha situación sociolingüística moi deficitaria. Entón, créase a Dirección Xeral de Política Lingüística, faise un plan de actuacións urxentes, instáurase o requisito lingüístico para o acceso á función pública, derrógase o decreto do trilingüismo, pero no ano 2011, pam, deconstrúese coa chegada do PP ao goberno toda esta política lingüística progresista. Polo tanto, nas illas temos un caso curioso, que é que hai alternancia de goberno e sempre, evidentemente, dende o punto de vista do que pretende que a política lingüística chegue a un horizonte de normalización plena, temos unha construción cara arriba, cara á normalización, unha deconstrución cando cambia o goberno. A última perla que nos regalan dende o goberno das Illas Baleares é este modelo escolar plurilingüe no que os pais poden escoller a primeira lingua vehicular. Fixéronse enquisas o curso pasado para que os pais pedisen a lingua vehicular que quixesen e saíulles un pouco a conta furada porque houbo un 7% de pais que o pediron, moi espallados, case todos que pediron o castelán, evidentemente, concentrados en Palma e que, polo tanto, non se puido implementar. En fin, agora buscan outras alternativas. E, finalmente, aquí non vos quero aburrir, Cataluña, onde hai unha listaxe consecutiva, seguida, coherente no tempo, máis ou menos, de leis, creacións de consorcios, plans xerais de normalización lingüística, actualizacións de leis de política lingüística que chegan do ano 79 ata hoxe. Que aconteceu hai pouco? Pois unha cousa moi importante en Cataluña. É unha sentencia do Tribunal Constitucional, a sentencia sobre un recurso do Estatuto de Autonomía do 2006, que é unha clara involución e marca o inicio dun período conflitivo, de acordo? Isto imos ver onde leva. Pero en calquera caso, o que me gustaría remarcar desta política lingüística de Cataluña é que a reivindicación lingüística foi transversal en todo o espectro político e houbo un único horizonte de normalización plena dende a recuperación da democracia. É unha situación distinta do resto de situacións que fomos vendo ata agora, non? Entón, imos avaliar un pouco que din estes indicadores. O índice, sobre todo, de transmisión interxeracional do catalán e a diferenza entre a xente que ten o catalán como lingua primeira e a xente que o ten como lingua de identificación. E imos ver se podemos establecer unha correlación entre a evolución destes indicadores e as distintas políticas lingüísticas, mesmo coas alternancias de poder. Isto se cadra é un pouco aventurado, foi un pouco o exercicio que me propuxen para hoxe. Aquí tedes o uso lingüístico cos proxenitores e cos fillos nos sete territorios de acordo? Andorra, Cataluña, Illas Baleares, Franxa, Comunidade Valenciana ou País Valenciano, L'Alguer, Cataluña do Norte. A primeira columna amosa a lingua cos pais, e as cores azuis así son catalán e as amarelas son outras linguas. E a segunda columna son as linguas cos fillos, igual, azuis, catalán, amarelas, outras linguas. Pois ben, temos que en Andorra e en Cataluña, entre o ano 2003-2004, hai unha diferenza importante entre a xente que fala catalán cos seus pais e a xente que lles fala catalán aos fillos. Maior, é maior a cantidad de xente. Nas Illas Baleares e na Comunidade Valenciana tamén hai un certo crecemento. Máis xente que lle fala catalán aos fillos da xente que falaba catalán cos pais. Na Franxa non, na Franxa está máis ou menos estancada a cousa. E finalmente hai unha debacle no Alguer e na Cataluña do Norte. Tede, por favor en conta un pouco as políticas lingüísticas de cada un dos territorios. Estes son os índices de transmisión interxeracional do catalán. Calcúlanse restando a cantidade de xente que ten o catalán, que fala catalán cos fillos, da cantidade de xente que fala catalán cos pais, e dá un índice positivo ou negativo. Pois en Andorra o índice é do... En fin, perdón. Temos por un lado, por unha banda, que é un retroceso claro da transmisión interxeracional en l'Alguer, na Cataluña do Norte, que denota o estado avanzado do proceso de sustitución lingüística nestes dous territorios. E, pola contra, temos outros territorios cuns índices moi, moi positivos, menos positivos ou un pouco positivos, que dependen, din os expertos, de catro factores: do grau de autogoberno, de preocupación social pola lingua, de vontade institucional de intervención e do grau de oficialidade. Outra análise do ITIC deste índice é o uso prioritario do catalán cos proxenitores e cos fillos en seis territorios, non temos datos para o País Valenciano, por lugar de nacemento. Na primeira columna, os que falan catalán cos pais. É dicir, aquí, os que falan catalán, a azul sempre catalán cos pais, e a vermella catalán cos fillos. Aquí, nas primeiras dúas columnas, nados no territorio de lingua catalá e no segundo grupo de columnas, nados no resto do mundo. Pois temos que hai, todo isto son xente que naceu noutras partes do mundo e adoptan o catalán como lingua de transmisión familiar, polo tanto, hai unha certa capacidade en todos estes territorios, agás no Alguer e na Cataluña do Norte, unha certa capacidade de atracción da lingua catalá para os pais que veñen de outros puntos do mundo, ou do Estado español, ou de onde sexa, fora do ámbito lingüístico catalán, e que deciden transmitirlles aos seus fillos esta lingua. E temos unha gran capacidade de atracción do marco político-lingüístico andorrano, por exemplo. Por qué? Onde se fala, aínda que é na franxa onde se usa máis aquí o catalán cos pais, é en Andorra onde se usa máis cos fillos. Isto non é casual. Non é casual que na franxa máis ou menos a mesma cantidade de xente que o fala cos pais fale catalán cos fillos, pero que en Andorra haxa unha porcentaxe moi alta de xente que non o fala cos pais e sí que o fala cos fillos. Iso, digo eu, terá que ver algo coa situación sociolingüística da lingua en cada un destes territorios. Estes son os índices do gráfico anterior, paso por alto. Miremos que pasa co nivel de estudos. Ten algunha influencia o nivel de estudos na transmisión interxeracional do catalán? Pois pode ser que sí. Por exemplo, alí onde o ensino do catalán, aí onde hai ensino do catalán, e sobre todo onde hai inmersión, transmítese máis a lingua catalá aos fillos. Andorra, a primeira columna é xente sen estudos, a segunda, educación primaria, A terceira, educación secundaria. E a cuarta, educación superior. En Andorra, primaria, secundaria, superior, transmítenlle, teñen uns valores positivos de transmisión interxeracional. Igual en Cataluña, igual nas Illas Baleares, e mesmo na franxa onde só hai catalán na educación primaria, é unha materia voluntaria, pero que fan a maioría das escolas hoxe en día, pois xusto, a xente sen estudos teñen unha transmisión negativa. A xente con estudos superiores, onde non hai presenza do catalán, teñen unha transmisión negativa. Pero alí onde hai un certo catalán na escola, inda que sexa voluntario, inda que non o teñen todas as escolas, hai unha transmisión positiva. E no País Valenciano igual. Algo ten que ver igual coas liñas en valenciano. A defección onde se produce? Pois entre as persoas sen estudos e alí onde non hai presenza do catalán na formación. É alí onde se produce a defección lingüística no ámbito lingüístico catalán. Por grupos de idade, outra variable. A ver que temos? Pois temos que primeira columna, xente nova, segunda columna, xente adulta madura, terceira columna, xente maior. O grupo de xente nova con fillos é onde o avance interxeracional é maior. Tanto en Andorra, como en Cataluña, como nas Illas Baleares, como no País Valenciano. É entre a xente nova con fillos, que é a primeira xeración con fillos no marco do autogoberno e co catalán en réxime de cooficialidade. Ata no País Valenciano, cos déficits que ten a política lingüística dese territorio. E finalmente, remato con estes gráficos, porque non vos quero tolear, o uso prioritario do catalán cos fillos segundo a lingua empregada cos proxenitores. É dicir, a primeira columna, a persoa, digamos, a persoa que agora ten fillos, falaba catalán cos dous proxenitores. A columna do medio, falaba catalán cun dos dous proxenitores. A terceira columna non falaba catalán con ningún dos dous, falaba outras linguas. Pois que temos? Ups. Temos que case non hai defección lingüística interxeracional entre os fillos de parellas homoxéneas. O verde, case non hai defección en ningún territorio. Pero é que mesmo os bilingües familiares tamén lles transmiten maioritariamente ou substancialmente o catalán aos fillos, onde menos no País Valenciano, despois nas illas. Pero, ostras, os valores da franxa de Cataluña e de Andorra son moi altos, son bilingües familiares, teñen as dúas linguas, poderían transmitirlles calquera das dúas linguas aos fillos, e escollen maioritariamente ou moi substancialmente o catalán. Dous datos máis, e paso a outro apartado. Dous datos positivos máis. Un, as competencias entre os anos 2003 e 2011 medraron máis que a poboación. Saben falar un 8% de persoas máis catalán e enténdeno un 16% de persoas máis. Medrou moito a poboación, agora ímolo ver, pero medraron máis as competencias, polo tanto incorporáronse competencias nesta nova poboación. A capacidade de atracción do catalán é importante, hai 2,25 falantes por cada falante de lingua inicial catalá. 2,25. A ver, o índice do castelán é do 1,31 no mundo, o índice do ruso do 1,65 e o do inglés un 2,82. O catalán ten un 2,25. Se cadra non é tan mala situación en termos xerais, en termos xerais. E ademais, temos que a diferenza entre a xente que di ter, que di que ten a lingua catalá como lingua primeira e a que di que a ten como lingua de identificación, como lingua propia súa, da súa vida cotiá e coa que se identifica máis, sobe onde? Alí onde hai políticas lingüísticas máis ou menos favorables ao catalán, en Andorra, en Cataluña, nas Illas Baleares. E baixa alí onde hai unha ausencia de políticas lingüísticas favorables ao catalán, en l'Alguer, en la Cataluña Nord, e na Franxa. É así. É así. A ver, nada é así. Estes datos son así, son a visión parcial que eu vos ofrezo hoxe. Voume deter, e é o último apartado grande, digamos, da presentación, despois xa veñen as conclusións, porque, claro, nós agora poderíamos pensar, ostras, pois vaia situación idílica, non? Se todo vai tan ben aquí, non hai problema ningún, Está moi ben, parece que uns índices tal, se se perde o catalán nestas zonas nas que vai un pouco peor, pois tampouco pasa nada, porque son así máis marxinais, polo menos é un discurso que se oe por aí ás veces. Eu voume deter en tres patas principais, sobre todo as illas e o País Valenciano, tres patas principais do ámbito lingüístico catalán, que son Andorra, as illas e o País Valenciano. Hai tres políticas lingüísticas, xeran tres dinámicas sociolingüísticas distintas, e veremos como o cambio demográfico afecta a cada unha destas comunidades dunha maneira moi distinta. A ver, isto é un gráfico que amosa a cantidade de persoas de cada un dos territorios que naceron no ámbito lingüístico catalán. Houbo unha alteración demolingüística moi importante a causa dunha inmigración masiva. Entre os anos 95 e 2005, nunha década, medrou un 21% a poboación. A maioría veu da América Latina, coa súa lingua primeira castelá, normal, e outras tamén que están agachadas. Non tantos, pero máis Ecuador, Argentina, en Barcelona sobre todo. Entón, a poboación nada no ámbito lingüístico é bastante pequena, eu que sei, en Andorra é o 49%, e parte desta xa son fillos de xente que chegou, de xente alóctona, que chegou nos anos 60, moita xente. Voume centrar primeiro en Andorra, despois nas illas e finalmente no País Valenciano. Que aconteceu en Andorra? Entre o ano 95 e o 2009 pasouse de xente que tiña o catalán como lingua primeira do 37% ao 23%. E o castelán medrou do 31 ao 37. En 15 anos, do 95 a 2009. Polo tanto, o catalán pasa de ser lingua maioritaria a ser lingua minoritaria en Andorra. A que se debe isto? Pois non se debe a unha defección lingüística dos catalán falantes, senón a un cambio na estrutura poblacional. A base demolingüística do catalán en azul mantívose, pero a base, o resto de linguas medraron. O castelán un 61% en 15 anos. O portugués máis dun 100%. O francés un 37%. Aínda así, temos este cambio brutal na estructura demográfica, as competencias en Andorra non só non se reduciron, senón que aumentaron. E onde aumentaron? Pois especialmente entre o grupo de xente nova dos 15 aos 24 anos. Cambio brutal, 23% Andorra de xente que ten o catalán como lingua primeira, 60% máis de castelán falantes, 100% máis de portugués, de falantes de portugués. Ah, pero as competencias mantéñense. E por riba medran entre a poboación nova. Ben, algo terá que ver coa política lingüística de Andorra. A evolución da diferenza entre a xente que ten o catalán como lingua primeira e a xente que transmite o catalán á súa descendencia é sempre positiva, no ano 95, no ano 99, no ano 2004, no ano 2009. Que acontece? Pois que baixa a cantidade de persoas en Andorra que teñen o catalán como lingua primeira, pero o ITIC sobe, o índice de transmisión sobe. Sobe do 1,1 ao 1,5 en 15 anos. Cada vez hai máis falantes de catalán por falantes iniciais de catalán. E, aínda así, baixa a porcentaxe de xente que lle fala catalán aos fillos do 56 ao 45. Por qué? Porque hai moitísima máis poboación neste estado. Pero as dinámicas son moi positivas. E a última gráfica de Andorra, a porcentaxe de persoas que teñen o castelán como lingua primeira, en marrón, e que deciden falarlle catalán ao seu fillo, á súa filla. Pois é do 18% no ano 95 e do 30% no ano 2009. Esta porcentaxe de castelán falantes falaban catalán cos fillos no ano 95, esta porcentaxe hoxe fala catalán cos fillos e son castelán falantes iniciais. Polo tanto, se cadra a matriz valorativa do catalán en Andorra ten cada vez máis prestixio. Paso moi brevemente pola situación nas Illas Baleares. Cal é a evolución entre o 2003 e o 2010? Pois é unha evolución mala para o catalán. Por qué? Porque aumentou un 16% 25% a poboación exóxena, a poboación inmigrada. E esta poboación pois fixo variar a base demolingüística das illas. Vou pasar bastante rápido por aquí, simplemente dicir que aínda así, malia este aumento tan importante de poboación, a xente que ten o catalán como lingua primeira é do 32% e é do 36% a xente que o ten como lingua de identificación. Baixaron moito as competencias, pero nas Illas Baleares o uso é case do catalán é case da metade, a metade dos usos lingüísticos que se levan a cabo son en catalán, fronte ao 32% da poboación que di ter o catalán como lingua primeira. Polo tanto, polo menos o catalán ten unha certa presenza fora do grupo etnolingüístico catalanófono. E o ITIC é tamén positivo. máis xente fala catalán cos fillos. Estou a rematar en 5 minutos. Fala catalán cos fillos máis xente da que o falaba na casa. Que acontece no grupo dos autóctonos? Pois que non hai unha situación de normalidade plena, é que non, entre os autóctonos non hai defección ningunha. Enténdeno o 99%, fálano o 96%. É unha situación normal. Que pasa? Que cambiou a situación global demográfica desta comunidade autónoma. Polo tanto, a alteración demolingüística provocou unha crise da presenza do catalán no seu ecosistema histórico. Hoxe, a viabilidade comunicativa non está garantida. Por qué? En parte, pois porque a acción institucional renuncia hoxe, co goberno actual, a liderar un proceso que mitigue esta adversidade demolingüística. No País Valenciano, unha soa estatística. Estes son os usos do valenciano na casa, cos amigos, en tendas tradicionais, na rúa, en superficies grandes. No ano 89 e no ano 2010, e a evolución no medio. No País Valenciano só hai un 22% de xente que di que ten o valenciano como lingua primeira, un 72% teñen o castelán. Pero un 25, tres puntiños máis, téñeno como lingua de identificación. Por tanto, tamén é un indicador positivo, mesmo no País Valenciano. Pero, en fin, é unha situación de minorización moi clara. Vemos que aconteceu entre os anos 89 e 95. Pois foron medrando bastante o uso do valenciano en todas estas situacións, menos na rúa. Ah, pero no ano 95 pasa algo. Pasa que baixa todo, xa non queda nada, todo vai baixando. E que casualidade que no ano 95, que casualidade, chega o goberno do PP e deconstrúe a mínima estrutura normalizadora que había antes. Non sei, se cadra é unha casualidade. Finalmente, coa creación da Academia Valenciana da Lingua, que acontece no que fai á planificación do corpus? Que se pasa dunha codificación monocéntrica, composicional e polimórfica a ter varios entes codificadores. Basicamente, o Institut d'Estudis Catalans, a Universidade das Illas Baleares, pero que vai totalmente de acordo co Institut nas Illas Baleares, e a Academia Valenciana da Lingua. Esta diferenza, hai entre a Academia Valenciana e o Instituto de Estudis hai distintos horizontes de normalidade. Hai dinámicas claramente centrífugas e colisións ideolóxicas interterritoriais. Imposibilítase crear un ámbito comunicativo compartido e unha estrutura de mercado cultural para toda a comunidade lingüística. De feito, se cadra non hai ningunha verdadeira comunidade sociolingüística hoxe en día. E os gobernos conservadores o que fan é potenciar o statu quo. Que statu quo? Pois a defección lingüística e a adopción do castelán como símbolo de clase. E no que fai o corpus, a AVL ten unha tendencia claramente particularista e vai en contra da reivindicación dos sectores sociais máis comprometidos, á parte de certas irregularidades democráticas nas que non me vou deter. Na confección, dous exemplos tan só, do Dicionario ortográfico e de pronuncia do valenciano e da gramática normativa valenciana, hai tres criterios. A coloquialización da norma, sobre todo léxica, a actitude aberta cos castelanismos e unha reubicación de formas no repertorio estilístico que confunde a xente. Á parte da fragmentación referencial que comporta o confusionismo co nome da lingua, que non se lle pode chamar catalán. Non pasa nada. É igual chamar como queirades, é valenciano, para min tamén o é. Pero non practiquedes o confusionismo, non cómpre. Que se tome unha decisión e xa está. Polo tanto, os principios do secesionismo proxéctanse sobre a codificación fabriana. E isto é un ataque dende a mesma planificación do corpus que repercute na seguridade lingüística. Chego ás conclusións. Non sei se vos puiden a facer partícipes das miñas teses, pero en calquera caso, un pouco o que vos tentei demostrar é que nun contexto de clara minorización do grupo etnolingüístico catalán no seu ecosistema histórico, a correlación entre as dinámicas sociolingüísticas positivas e as políticas lingüísticas que apostan decididamente pola normalización é clara. O caso extremo é Andorra, onde malia a brutal alteración demolingüística das últimas décadas, mantivéronse e mesmo medraron tanto as competencias como a capacidade de atracción da lingua catalá. Os territorios cunhas políticas lingüísticas máis efectivas foron Andorra e Cataluña, isto é, aqueles nos que a reivindicación lingüística e tamén identitaria é transversal no espectro político e nos que as políticas lingüísticas seguiron unha direccionalidade clara cara a un horizonte de plena normalización, de identificación dos falantes como modelo de prestixio. No outro extremo, a ausencia dunha política lingüística favorable á lingua propia sumiu l'Alguer e a Cataluña do Norte en senllos procesos probablemente irreversibles de substitución. E na Franxa perpetúa os prexuizos e unha matriz valorativa negativa que favorece a defección lingüística. Nas Illas Baleares e sobre todo no País Valenciano é onde máis se evidencia que a acción de goberno, estou pensando na Galiza, a acción de goberno é crucial para o avance ou retroceso da normalización. Se durante o período do goberno do Partido Socialista do País Valenciano unha fase de infraplanificación chegou para frear a interrupción da transmisión lingüística interxeracional, a partir do ano 95 todos os indicadores amosan unha reducción do uso do valenciano como consecuencia dunha contraplanificación levada a cabo voluntariamente pola dereita neoliberal. A escola. A escola, dende o meu punto de vista, é o principal axente normalizador. Universaliza as competencias no sistema público e outórgalle un prestixio á lingua que favorece a súa transmisión lingüística interxeracional. Neste sentido, o estancamento das liñas en valenciano e o intento de impulsar un novo modelo educativo trilingüe nas Illas Baleares son un ataque directo ao piar das políticas lingüísticas a prol da normalización do catalán. Estas iniciativas forman parte dunha ofensiva recentralizadora do Estado que fixo as primeiras probas neste país no que estou falando hoxe. Alí onde a acción gubernamental non compre as expectativas que lle demanda a sociedade, cómpre que sexa esta a que se organice e asuma o liderado das reivindicacións lingüísticas. Querería pechar este relatorio cun pequeno poema de Joan Brossa, que se chama Salta Martí e que di: Ninot, que porta un pes a la base i que, desviat de la seva posició vertical, es torna a posar dret al poble. E nada máis, moitas grazas. Beizón a Esteve Valls, que demostrou que tiñamos moita razón en confiar nel para facer este relatorio con tempo moi limitado, e esta ambición del de presentarnos tantos datos tan diversos, pero que o fixo con moita capacidade de síntese e moita claridade. Agora imos dar entón a palabra a Patxi Bastarrica. Decíamos antes que os perfis son distintos, tiñamos un pouco o perfil do investigador, diríamos, novel, si non se ofende Esteba. E tamén temos agora temos o perfil máis ben do responsable político. Patxi Bastarrica foi viceconselleiro de Política Lingüística no Goberno Vasco do 2005 ao 2009 e é agora de novo desde 2012. Agradecémoslle moito que aceptase o noso convite e dámoslle a palabra para falarnos dos 30 anos de política lingüística no País Vasco. Bueno, arratsalde on guztioi. Sí? Ai, no. Ah, va. Xa sabemos que Pachi No. Xavier Bastarrica. Moi ben. Outra foto quedas mellor. Muy bien. Bai, arratsalde on guztioi eta eskerrik asko hona etorri zaretelako. Bona tarda, Esteve. Bona tarda. Boas tardes. En primeiro lugar, quero expresarlles o meu agradecemento ao Consello da Cultura Galega, aos responsables dos 15º Encontros para a Normalización Lingüística, especialmente a Ramón Villares, a Enrique Monteagudo, por dárenme a oportunidade de participar neste foro e compartir desde xeito as nosas experiencias e reflexións con todos vostedes. Créanme se les digo que é un verdadeiro placer participar nestes encontros. Grazas, polo tanto, a todos vostedes que asisten a esta charla. Pídolles desculpas se alguén se sentirá defraudado. Mi intención hoy en esta charla es mostrar algunos datos indicativos de la evolución social del euskera en los últimos 25 años, es decir, en el periodo democrático. Hace 30 años, en noviembre de 1982, se aprobó la Ley de Normalización del Uso del Euskera en el Parlamento Vasco, de aplicación, por tanto, en la Comunidad Autónoma de Euskadi. Junto con la unificación del euskera, yo diría que es sin duda el hito fundamental para la revitalización del euskera. Y 4 años más tarde, en el 86, se aprobó la Ley Foral del Vascuence en Navarra, que determina una oficialidad bien distinta a la que determina la ley de euskera de la Comunidad Autónoma de Euskadi, una oficialidad restrictiva, limitada y limitadora para el euskera. Es cierto, como nos ha dicho Esteve, que cada país es una realidad diferente, cada comunidad es una realidad diferente, el proceso de cada lengua es un caso distinto. Esto muchas veces se nos olvida, aunque todos lo reconozcamos, pero luego se nos olvida. Creemos que caben los mimetismos entre diferentes realidades. Yo creo que no caben, porque cada realidad, como digo, es una realidad social distinta, política distinta, realidad lingüística distinta. El caso de que, por ejemplo, nuestra lengua no sea una lengua románica y, por tanto, tenga la enorme distancia que tiene en relación al castellano, esto es algo que influye directísimamente en el proceso de revitalización del euskera. Yo he pronunciado aquí unas pocas palabras en euskera y me imagino que muy poco habrán entendido ustedes de lo que yo había dicho, ¿verdad? Pero dicho todo eso, como nos decía Esteve, sí hay unas constantes. Unas constantes, unos principios que sirven para los diferentes procesos de revitalización, ¿no? Y en ese sentido yo creo que el de la evolución social del euskera en estos 20, 30 años es un ejemplo, entre otras cosas, de diferentes maneras de abordar la diversidad lingüística. Hay unas maneras que protegen y fomentan la diversidad lingüística y hay otras maneras, otras políticas que debilitan o incluso ponen en peligro dicha diversidad. Y la evolución social del euskera en estos 25 años es en sí misma, esa evolución, una muestra de esa diversidad de enfoques a la hora de enfrentarse a la pluralidad lingüística. Vamos a ver. Tenía... Esto si se abre nos va a ayudar. Teresa. Ah, no sé, Teresa. El PowerPoint se especializa en fallar en el momento siempre. Serio. ¿Lo había sacado? Eso es. Muy bien. Perfecto. Gracias. Bueno, el territorio de euskera, como pueden observar, está dividido en dos estados, el Estado español y la República Francesa, y dentro del Estado español tenemos dos comunidades jurídico-administrativas diferentes, la Comunidad Autónoma de Euskadi y la Comunidad Foral de Navarra. La Comunidad Autónoma de Euskadi es la de mayor peso demográfico de los territorios del euskera, representa el 72% de la población y también es el territorio con mayor número de bilingües, de vascohablantes, de todos los territorios del euskera. En concreto, el 87% de los vascohablantes de todos los territorios del euskera viven en la Comunidad Autónoma de Euskadi. Por tanto, si la crónica social del euskera en estos 30 años es la crónica de un crecimiento, eso es debido a la dinámica de crecimiento sostenido, continuado, que se ha desarrollado precisamente en la zona más poblada y de más bilingües, que es la Comunidad Autónoma de Euskadi, y es una historia de un crecimiento a pesar del moderado, leve crecimiento, casi habría que hablar más bien de mantenimiento que se ha producido en Navarra y del claro retroceso debacle que se ha dado en Euskadi Norte. Fíjense ustedes cómo en el año 1870, en lo que hoy es la Comunidad Autónoma de Euskadi, la población bilingüe alcanzaba el 50%. Y 110 años más tarde, en el año 1981, la población bilingüe había bajado hasta el 22%. Factores sociodemográficos, fundamentalmente relacionados con la fuerte inmigración que guardaba relación con la industrialización, una oleada muy fuerte de inmigración que acogió Euskadi, factores políticos y no únicamente los referidos al franquismo que persiguió la lengua vasca y las lenguas distintas al castellano, sino también por el hecho de que las élites políticas en la historia de Euskadi en general nunca han sido élites que hayan asumido como propia el impulso de la lengua vasca y el prestigio, la estima, la baja estima de la lengua por parte de sectores de la población explican seguramente esta fuerte regresión. Pero en el periodo democrático se da un cambio radical a esta tendencia, de manera que, como ustedes pueden observar, la población total prácticamente asciende únicamente 50.000 habitantes, pero la población bilingüe aumenta en 300.000 y la población de los bilingües pasivos aumenta en 100.000. ¿Qué es lo que le lleva a Miquel Gros i Lladós a afirmar lo que aparece en la diapositiva, que el del euskera es, en la Comunidad Autónoma de Euskadi, es uno de los mejores ejemplos de recuperación lingüística conocidos, uno de los que concita mayor unanimidad social y más alta rapidez en la recuperación porcentual del idioma? No dice lo mismo en relación a Navarra, que indica en ese mismo texto que es la única región de Europa donde los derechos lingüísticos están mermando. Bien, yo digo que la evolución social del euskera es el reflejo de un cambio paradigmático que se produce, ¿por qué? Por muchos factores, sin duda. Pero yo creo que el factor fundamental es el cambio mental que se produce en la sociedad, en la ciudadanía. Es decir, el cambio de la percepción y la valoración hacia el euskera por parte de la propia sociedad, que deja de considerar el euskera como una antigualla y la asume como una lengua viva, moderna, como un medio de comunicación para la vida del día a día. Y sobre ese cambio mental importante se opera, asimismo, ya en la época democrática, un cambio político institucional fundamental, distinto en la Comunidad Autónoma de Euskadi, Navarra y Iparralde entre sí. Digo que la evolución social del euskera es reflejo de un cambio paradigmático desde tres puntos de vista. Tres puntos de vista. Por una parte, porque pone de manifiesto que la revitalización de una lengua minorizada que convive con una lengua hegemónica vigorosa como es el castellano, eso no es una quimera. Se puede hacer, se puede conseguir. Es decir, que el futuro de las lenguas para nada está escrito. Depende de lo que se haga o lo que se deje de hacer, porque lo que se deja de hacer en el caso de las lenguas también es hacer. El éxito, por tanto, no está, o el fracaso no está escrito. Depende de lo que se haga. Y el caso del euskera es una prueba bien clara de ello. En segundo lugar, digo que es paradigmático porque pone de manifiesto, por la comparación entre los tres territorios del euskera limítrofes, con una interrelación entre las propias comunidades y sociedades muy fuerte, el caso de Navarra, el País Vasco Norte y la Comunidad Autónoma de Euskadi. Esa evolución desigual lo que pone de manifiesto es precisamente cuáles son los factores que determinan el proceso de revitalización de una lengua. Y yo creo que esto es una constante que sirve para cualquier sitio, que es la protección legal del estatus de la lengua, la política lingüística activa de los poderes públicos, la adhesión y la voluntad de la ciudadanía alimentada por un amplio consenso social y político. Y de esos tres factores, desde mi punto de vista, sin ninguna duda, el decisivo, el más importante es el último, el tercero. En la medida en que esos tres factores inciden de manera conjunta y de manera sólida, la revitalización de la lengua avanza de manera espectacular incluso. En la medida en que esos tres factores, la incidencia de esos tres factores es tenue, la revitalización lingüística será extraordinariamente moderada o débil. Y en la medida en que esos tres factores no incidan conjuntamente o no se produzcan, lo más normal es que una lengua retroceda y pierda posiciones. Y esto nos viene a demostrar la evolución social del euskera desigual en los tres territorios del mismo periodo de tiempo. Pero también hay más, también hay más. Y es que el otro tercer elemento de por qué digo que, es paradigmático. Y es porque también queda claro que no somos omnipotentes. Es decir, un proceso de revitalización lingüística sin voluntad de la ciudadanía es imposible. En contra de la voluntad, todavía más imposible. Revitalizar una lengua sin leyes seguramente no se puede. Sin planificación lingüística seguramente no se puede. Sin querer no se puede. Pero solo queriendo tampoco se puede hacer todo lo que uno quisiera hacer. Existen limitaciones en la propia realidad social de cada sociedad que determinan los ritmos y las posibilidades de avance en el proceso de revitalización de una lengua. Les voy a presentar unas diapositivas que nos sirven precisamente para ver esa evolución desigual. Ahí estarán ustedes viendo tres territorios, la Comunidad Autónoma Vasca, Navarra y País Vasco Norte, en un periodo que va del 91 al 2011. Como ustedes pueden ver, en la Comunidad Autónoma de Euskadi incrementa en 8 puntos el número de bilingües, de 16 o más años, mientras que en Navarra solo aumenta 2 puntos y en Euskadi Norte retrocede 12 puntos. 8 puntos de subida, 2 puntos de subida, 12 puntos de retroceso, en el mismo periodo de tiempo, en tres comunidades interrelacionadas, pegaditas. Encima, si fijamos la mirada en la Comunidad Autónoma de Euskadi, en la población, no de 16 años o más, sino de 5 años o más, veremos que lo que era un 32% de población bilingüe se convierte en un 37,5% de la población bilingüe. ¿Esto qué nos indica? Esto nos indica el enorme influjo del sistema educativo en el aumento de la población bilingüe. No les pongo en la diapositiva, por limitaciones de tiempo, cuál es la incidencia del sistema educativo en Navarra y en el País Vasco francés, pero les adelanto ya que no hay ningún cambio significativo se valore estos resultados sobre 16 años o más o 5 años o más. En el caso de la Comunidad Autónoma de Euskadi, la diferencia es de 5,5 puntos. Transmisión del euskera en la familia. Cuando tanto el padre como la madre son bilingües, en el caso de la Comunidad Autónoma de Euskadi, en el 86% se transmite, en el caso de Navarra, en el 78%, en el caso del País Vasco Norte, 54%. No les digo nada si en lugar de ser ambos progenitores bilingües es solamente uno, la diferencia que están viendo aquí se multiplica por mucho. A favor de la Comunidad Autónoma de Euskadi, en contra de las otras dos comunidades en esa misma relación que están viendo ahí. Si miramos el porcentaje de uso, la evolución del uso del euskera en este periodo, resulta que el uso del euskera en la Comunidad Autónoma de Euskadi aumenta 4,5 puntos, mientras en Navarra se mantiene, disminuye medio punto, pero no, se mantiene, y en el caso del País Vasco Norte Baja precisamente los 4,5 puntos. En uno sube 4,5, en el otro se mantiene y en el otro baja 4,5. Ya que tenemos que ver este tema en una perspectiva de futuro, si fijamos la atención no en el conjunto de la población, sino en la población de 16-24 años, en los jóvenes, resulta que en la comunidad autónoma de Euskadi se duplica el uso del euskera por parte de la población joven de 16-24 años, mientras que en Navarra únicamente aumenta 2 puntos y en el País Vasco Norte retrocede casi un punto. Si fijamos la atención en las actitudes a favor de la promoción del uso del euskera, pues ustedes, si se fijan en el 2011, el 62% de la población de la Comunidad Autónoma de Euskadi es claramente a favor de las políticas de promoción del uso del euskera. En el caso de Navarra es el 37,7% de la población y en el caso del País Vasco Norte el 38% de la población. Claramente a favor. Esto no quiere decir que todos los demás estén en contra. Los que están abiertamente en contra andan en los entornos del 10-15%, los demás son ni sí ni no, sí pero no, según, ya veríamos, tal. Antes me he referido a que la estima, la toma en consideración de la lengua, que es un elemento fundamental que condiciona cualquier proceso de rehabilitación lingüística. Pues lo que pasa en el sistema educativo, yo creo que es muy indicativo también de las diferencias que hay en estas tres comunidades. Esto se refiere a la comunidad autónoma de Euskadi, donde tenemos un sistema educativo bilingüe en el que conjugamos dos principios. El principio de libertad de elección de lengua por parte de los padres y madres, que pueden elegir entre tres modelos, que ahora les voy a explicar. Un modelo que es el modelo A, en el que la lengua vehicular es básicamente el castellano. El modelo B, que algunas materias se imparten en euskera, otras en castellano. Y el modelo D, que es el modelo en el que todas las materias, excepto lengua y literatura española, se imparten en euskera. Ese es el D, su equivalente en castellano sería el A. Bueno, los padres y madres pueden elegir cualquiera de esos modelos para sus hijos. Pero el otro principio que hay que garantizar es que a la finalización de la educación obligatoria todos los alumnos cursen los estudios en el modelo que cursen, tienen que acreditar una competencia comunicativa suficiente en las dos lenguas oficiales, lo cual limita a su vez, las horas de exposición de cada lengua en cada uno de estos modelos. ¿Para qué traigo esta diapositiva aquí? Pues para que vean la evolución del prestigio de la lengua, la evolución de la adhesión de la ciudadanía en relación a la lengua. En el curso 83-84, prácticamente el 80% de los alumnos cursaban sus estudios en el modelo básicamente en castellano. Hoy no llegan al 18% en toda la enseñanza preuniversitaria, es decir, desde educación infantil hasta los bachilleres incluidos, no llega al 18% la población que opta por ese modelo. El modelo D, que es el básicamente o totalmente en euskera, era únicamente el 14% el que optaba por ese modelo en el 83-84. Hoy está por encima del 60% y es el modelo mayoritario. Y además, como ustedes ven, uno ha ido bajando ininterrumpidamente y el otro ha ido subiendo también ininterrumpidamente. Esto es una opción de los propios padres y madres, una opción para garantizar que sus hijos, sus hijas, sean vascohablantes, sean bilingües. En el año 83-84, en esos años, había que convencer a la población vascohablante para que matriculara a sus hijos en euskera, porque eso no iba a ir en perjuicio de las competencias educativas que fueran a adquirir. Había que convencerles, porque matriculaban a sus hijos, los propios vascohablantes, en el modelo A, en el modelo básicamente en castellano. Hoy es el día en el que en la educación infantil son muchos más los alumnos que tienen el castellano como lengua de origen, lengua de familia, que los que tienen el euskera. Es decir, el modelo más prestigiado, es precisamente el modelo D. Claro, todo esto no sucede por casualidad, evidentemente. Nada de esto existe, se me ha olvidado decir, en Navarra o en Euskadi Norte. ¿Por qué? Por lo que vamos a ver ahora mismo. Y es que el estatus legal del euskera, ese primer factor al que he hecho referencia antes, es diferente en cada uno de los territorios. En la Comunidad Autónoma Vasca, las lenguas oficiales son el euskera y el castellano. Todos los ciudadanos del País Vasco tienen derecho a conocer y usar las lenguas oficiales, tanto oralmente como por escrito, en sus relaciones con la administración, pueden recibir la enseñanza o la educación en ambas lenguas, tienen derecho a recibir medios de comunicación en euskera y los poderes públicos tienen la obligación de garantizar el ejercicio real efectivo de esos derechos lingüísticos en todo el territorio de la Comunidad Autónoma de Euskadi. En el caso de Navarra, el que es idioma oficial de toda Navarra es el castellano, el euskera no es oficial en toda Navarra, el euskera es oficial junto con el castellano en la zona vascófona, porque la ley del año 86, la ley foral del Vascuence de Navarra, zonificó Navarra en tres territorios y solamente es oficial en la zona vascófona, donde reside el 10% de la población de toda Navarra. Los derechos que los ciudadanos tienen en esa zona denominada vascófona son similares a los derechos que se tienen en el conjunto de la Comunidad Autónoma de Euskadi. País Vasco Norte, el euskera no tiene reconocimiento oficial en Francia, ni tampoco las demás lenguas llamadas regionales en Europa de Francia tienen reconocimiento oficial. He hablado de un segundo factor, además del estatus legal, que es las políticas públicas, la política lingüística, las políticas públicas activas por parte de los poderes públicos. En el caso de la Comunidad Autónoma de Euskadi, precisamente sobre la base de esa ley del euskera que reconoce derechos a la ciudadanía e impone correlativamente obligaciones a los poderes públicos para garantizar el ejercicio de esos derechos, precisamente en virtud de esa ley y para su cumplimiento y desarrollo, hay una planificación en los diferentes ámbitos. Hay una planificación lingüística en el sistema educativo al que me he referido antes, hay una planificación lingüística en la administración en general y en los diferentes servicios públicos, hay una planificación lingüística dirigida a los medios de comunicación. Existe EITB, con un canal en euskera, íntegramente en euskera, otro en castellano, tanto en la radio como en la televisión, con un canal, además del canal generalista en la radio íntegramente en euskera, también con un canal en euskera específicamente dirigido a la población joven, etcétera, etcétera. Existe una planificación lingüística y existe un plan general, más allá de todos esos planes sectoriales, un plan general llamado EVPN, que hoy con la actualización que va a tener después de 12 años de vigencia, se llama ESEP, que tiene 100, más de un centenar, poco más de 100 acciones sobre tres objetivos estratégicos que son los que he introducido en la diapositiva. La transmisión del euskera, tanto en el seno de la familia, como a través del sistema educativo, como a través del aprendizaje de euskera por parte de la población adulta, mediante 103 centros de aprendizaje de euskera para la población adulta, el uso social del euskera o la prestación de servicios en euskera en los diferentes ámbitos, sea administración, sea el ocio, sea servicios públicos de diferentes ámbitos de la vida social, y la calidad de la lengua, que se refiere tanto al corpus como a la calidad en sí, es decir, ahí se incluyen programas de formación del profesorado, producción cultural, etcétera. Este plan general de promoción del uso del euskera fue aprobado por el propio Parlamento después de haber sido elaborado con la participación de diferentes agentes sociales, políticos, es decir, es fruto de un amplio consenso social y político. Retos y paradojas. Y aquí me voy a referir especialmente al caso de la Comunidad Autónoma de Euskadi por una sencilla razón. Ustedes han podido ver la enorme diferencia que existe en esa evolución y, por tanto, en la presencia y en la penetración social del euskera en las tres comunidades, y esto básicamente o solamente responde a esos tres factores a los que me he referido antes: estatus legal, política lingüística determinada y adhesión de la ciudadanía, identificación de la ciudadanía, lealtad lingüística de la ciudadanía. Se refiere a eso. Y en esa comparación estamos pintando una fotografía de la realidad lingüística en la Comunidad Autónoma de Euskadi Pues casi casi idílica, porque lo es en comparación con las otras dos. Pero si algo es la política lingüística y si algo es el proceso de revitalización de una lengua, es muy complejo. Esto es bastante más complejo y bastante menos lineal y estático que uno puede pensar en base a unas diapositivas y en base a unos números. Y la propia Comunidad Autónoma de Euskadi, que la pintamos como muy bonita en relación a las otras dos, pues tiene sus paradojas y tiene sus problemas y tiene sus retos. Es decir, que nadie interprete este discurso mío como un discurso de autocomplacencia. Creo que dos factores que son negativos para cualquier proceso de revitalización lingüística, dos factores son tanto el discurso victimista, agónico, que siempre está llorando, que nunca sirve para atraer a nadie, sino sirve en todo caso para ahuyentar y para no recibir adhesiones, pero tampoco sirve el discurso de la autocomplacencia pensando que las cosas se van a resolver por sí mismas. Evidentemente que no. Y en la Comunidad Autónoma de Euskadi también tenemos nuestros problemas y nuestros retos. Tenemos más hablantes que nunca. El euskera en la historia nunca jamás en la vida ha tenido 800 y pico, 850.000 hablantes, de los cuales 700 y pico mil son en la Comunidad Autónoma de Euskadi. Está presente en ámbitos de uso que nunca los ha tenido a lo largo de su historia, sea la administración, sea el sistema educativo. El prestigio social, ya me he referido antes con datos de la educación, me puedo referir a datos de la universidad. Hoy el 61% de los alumnos que hacen en el año 2012 las últimas pruebas de selectividad para la universidad, el 61% ha optado por hacer esas pruebas en euskera. Esto quiere decir que las élites futuras de la sociedad, desde luego, van a ser élites bilingües, y esto es un cambio social importantísimo. En los euskaltegis, los centros de aprendizaje de adultos de AVE, están estudiando euskera año tras año entre 30.000 y 35.000 personas adultas. Los títulos de publicaciones en el año 2011, que son los últimos datos conocidos, son 2.237 títulos en euskera, pero esto en comparación con la edición total de la comunidad autónoma quiere decir el 62% de lo que se edita, de lo que se publica en Euskadi. Es decir, es mucho más de lo que es la penetración social del euskera. En Internet, bueno, unos estudios realizados por unos especialistas en la propia comunidad autónoma de Euskadi sitúan el euskera como en la 44 posición, según Google, según el buscador de Google, ocuparía la posición 40, de acuerdo con la base de Wikipedia estaría en el 45, bueno, pues por ahí anda. Es una de las 33 lenguas de Twitter, o en el barómetro de Calvet, en el último, en el que ha analizado 563 lenguas de más de 500.000 hablantes, pues ocupa la posición 51. Todo esto, uno puede pensar, pues qué bien, esto está absolutamente resuelto, ¿verdad? Cada vez son menos los que no utilizan para nada el euskera, constantemente son más los que utilizan el euskera mucho o poco, etcétera, etcétera. Y todo esto es así, y hay que decirlo, y hay que reconocerlo, y hay que animar a la ciudadanía a que utilice este cambio precisamente como palanca y como muelle para avanzar al futuro, porque el futuro en sí mismo tampoco está asegurado. ¿Dónde están las paradojas? Pues la evolución desigual por territorios y ámbitos funcionales, que hace que en Navarra y en Euskadi Norte el reto sea la pervivencia de la propia lengua. Emigración e inmigración, ¿a qué me refiero? A que, por ejemplo, en Euskadi estamos viviendo un proceso en el que cada vez hay más gente joven que se ha formado en euskera, ha estudiado en euskera, incluso en la universidad, pero por razones de la crisis económica se está marchando fuera de Euskadi y, sin embargo, estamos acogiendo gente en Euskadi que desconoce completamente el euskera. Esto va a determinar totalmente nuestra fotografía lingüística en cosa de un par de años. Una cosa es la lengua académica y otra cosa es la lengua coloquial, la lengua de uso natural afectivo de la propia juventud. Existe una disociación, como no puede ser de otra manera, dada la realidad lingüística de los propios alumnos y la sociolingüística. La distancia entre la creación y el consumo cultural es enorme, es decir, sin conocimiento no hay uso, pero el conocimiento por sí mismo no garantiza el uso. Y no garantiza el uso por sí mismo porque hay otros factores, además del conocimiento, que intervienen. Por ejemplo, interviene Cuál es la primera lengua, o lengua materna, o la lengua de familia. Interviene la competencia relativa de euskera, porque no hay vascohablantes monolingües, afortunadamente, todos son bilingües, es decir, tienen que optar por utilizar una lengua, el monolingüe nunca opta, utiliza automáticamente la lengua que conoce. La lealtad, la identificación con respecto a la lengua, el ámbito de uso, si es un ámbito formal o no formal, todos esos factores influyen en el uso. Por eso es importante mirar cuál es el perfil de la persona bilingüe en este momento, porque ha cambiado radicalmente, radicalmente. Mirad, en la población de 16 a 24, es la población joven, aquí tenemos 20 años de diferencia. Y el universo aquí son solamente los bilingües. Bien, de los bilingües de 16 a 24 años, en el año 91, el 26%, únicamente el 26% de esos bilingües era de origen castellano hablante. Hoy, el 52,2% es de origen castellano hablante. ¿Esto es bueno? Buenísimo. Esto quiere decir que hay crecimiento social del euskera. Pero en el uso, si la primera lengua, la lengua de familia, influye directa y decisivamente, lógicamente este factor va a determinar el uso de euskera que se esté produciendo. Es decir, aquellos que crean o que piensen que el mero hecho de que vaya creciendo el número de conocedores de euskera se va a traducir automáticamente en un uso natural cotidiano, se equivocan totalmente, porque estos factores inciden directamente en el uso de la lengua. Y mirad, el uso del euskera por parte de la población bilingüe de 16 a 24 años. Seguimos con los mismos. Bilingües, 16-24. En el año 2011, los que utilizan tanto o más euskera que castellano de esos bilingües son el 44,8%, como lo pueden ver ahí. Y hace 20 años, el 50% de los jóvenes bilingües utilizaban tanto euskera o más, euskera tanto o más que castellano. Hoy son 5 puntos menos de los mismos bilingües. Y de esos jóvenes bilingües, los que utilizan solamente el castellano, de los bilingües actuales son más que los que lo hacían hace 20 años. Esto seguramente tenga que ver bastante con la facilidad o esa competencia relativa que he dicho antes de utilizar el euskera con relación al castellano. Y fíjense, seguimos con la misma población, con la misma franja de población de 16 a 24 años. Y el mismo periodo de tiempo, 20 años, años 91, año 2011. De los bilingües, los que tenían mayor facilidad en euskera que en castellano, eran el 19,6%. Hoy, en esos jóvenes son el 23,4%. Es decir, son más. O sea que este es un indicador bueno. Nos está diciendo que hoy los jóvenes bilingües se manejan, son más los que se manejan mejor en euskera que en castellano. Y fíjense abajo, en el año 91, el 53% de los jóvenes bilingües se manejaba mucho, mucho mejor en castellano que en euskera. Hoy son algo menos. Es decir, la tendencia empieza a ser positiva, pero en estos 20 años esto ha empezado a suceder en esta encuesta sociolingüística, en la del 2011. En la del 2006 esto todavía no sucedía. Simplemente les muestro esta diapositiva porque no tenemos tiempo, pero el uso del euskera en casa, es decir, ámbito informal, de los bilingües según su primera lengua. Pues fíjense, los bilingües que son castellanohablantes de origen, el 67% utiliza casi siempre el castellano en casa. Y sin embargo, el 82,4% de los que son vascohablantes de origen utilizan tanto más euskera que castellano en casa. Se invierten totalmente. Fíjense si tiene o no influencia decisiva cuál es la primera lengua de la persona bilingüe a la hora del uso. Lo tiene en los ámbitos formales que he pasado de la diapositiva, pero en los ámbitos no formales, como es el de la familia, el peso es impresionante. También influye la zona sociolingüística, pero voy a pasar. Bien, dicho esto, ¿cuáles son nuestros retos o nuestras prioridades? El euskera, afortunadamente, es segunda lengua de cada vez más gente. El crecimiento social del euskera en la Comunidad Autónoma de Euskadi, debido a los factores, no voy a repetir, a los que he hecho referencia anteriormente, el crecimiento es continuado, es sostenido. Y, por tanto, hay cada vez más gente que tiene como segunda lengua el euskera. No hay que olvidar que el 77% de la población de la Comunidad Autónoma de Euskadi, se dice fácil, tiene el castellano como primera lengua, como lengua materna o lengua de familia. Bueno, pues la inversión que se está produciendo en lo que al conocimiento se refiere es porque hay cada vez más gente que lo adquiere como segunda lengua, a través del sistema educativo, a través de los centros de aprendizaje de adultos. ¿Cuál es nuestro, entre comillas, peligro? Que empiece a ser primera lengua de menos gente. Porque dado el peso enorme de la lengua hegemónica, que es el castellano, que empiece a ser lengua primera de menos gente. Por eso solemos decir que en lo que a la Comunidad Autónoma de Euskadi se refiere, lo que está en peligro, lo que está en juego, para nada es la pervivencia del euskera. La pervivencia del euskera en una perspectiva de 3, 4 generaciones, ya es bastante atrevido hablar de 3, 4 generaciones en lo que es en lo que puede ser el futuro lingüístico, ¿verdad? Ya ser bastante atrevido, mucho más que eso ya sería ser, vamos, absolutamente... Bueno, en una perspectiva de 3, 4 generaciones, la pervivencia del euskera de la Comunidad Autónoma de Euskadi está asegurada. Lo que está en juego es la vitalidad de la lengua. Es decir, lo que está en juego es que el crecimiento sostenido de la lengua sea o no sostenible. Porque desde mi punto de vista, el crecimiento sostenible de una lengua quiere decir hacer que esa lengua sea de uso natural y cotidiano del mayor número de gente posible. Porque pervivencia no significa automáticamente vitalidad. Por eso, y no es fácil hablar de prioridades en política lingüística, porque todos queremos muchas cosas, todos queremos más, pero hay que mojarse un poco. Junto a ese crecimiento a través del sistema educativo, etcétera, del euskera en el conjunto de la población, la prioridad es activar a los hablantes de euskera para que la lengua que hoy es primera lengua para X gente, en el futuro sea primera lengua de por lo menos esa gente y poco a poco de cada vez más gente. Hay unas bases pactadas después de un proceso de consenso y de debate muy amplio, voy a pasar, pero hay unas bases pactadas para esa política lingüística de la próxima década. La intervención pública, paso a las conclusiones, la intervención pública es condición necesaria para el proceso de revitalización lingüística. Yo creo que esto es una tesis, una conclusión en la que, bueno, Esteve ha insistido permanentemente y, desde luego, difícilmente se pueden encontrar casos de revitalización lingüística en los que esta verdad, pues, no sea una verdad evidente, ¿no? El marco legal, la planificación lingüística, la adhesión voluntaria de la ciudadanía. Pero, y los responsables de política lingüística, pero lo tenemos que tener también muy en cuenta, esto tiene sus limitaciones. La realidad social impone, sin ninguna duda, limitaciones precisamente a esos avances. Porque yo pensaba hoy repartir aquí unos papeles a ver cómo respondíamos cada uno de los que estamos aquí a esta pregunta. La pregunta de qué es lo verdaderamente letal para una lengua. Todos los que estamos aquí sabemos perfectamente que hay muchos factores que son perjudiciales para la salud de una lengua, para la vitalidad de una lengua. Muchos, no es uno, varios. Pero bueno, al final, pues hay que mojarse y hay que decir, no, pues de todos esos que son perjudiciales, si yo me tuviera que quedar con un factor, ¿con cuál me quedo? ¿Cuál es el factor verdaderamente letal? Bueno, no hemos repartido papeles, no vamos a hacer el ejercicio, pero no sería un mal ejercicio para ver, a ver cuál es la percepción que tenemos cada uno de los que nos interesan estos temas al respecto, ¿no? Mi respuesta es clara y puedo estar equivocado. Pero es el prestigio de la lengua. Es la estima de la lengua. Si la ciudadanía, si los hablantes pierden la estima y la consideración en relación a la lengua, ya puede haber marcos legales, ya puede haber políticas lingüísticas que podamos hacer desde las instituciones públicas, que esa lengua tiene los días contados. Quien dice días, evidentemente habla de años o habla de décadas, me da igual. Pero para mí, lo verdaderamente letal para una lengua es precisamente esto. La clave fundamental es el prestigio social, adhesión de la ciudadanía y mucho consenso social y político. Porque sin consenso social y político no se puede avanzar. Y es muy difícil alcanzar consensos sociales y políticos en torno a la cuestión de la lengua. Pero es que sin eso no se puede avanzar. No se puede avanzar, desde mi punto de vista. De ahí que para mí la acción de los poderes públicos tiene que estar al servicio de esos principios. Los poderes públicos, cuando hacemos política lingüística, que la tenemos que hacer sí o sí, porque sin eso vamos para atrás, tenemos que hacerlo para crear y garantizar oportunidades de uso, para promover el uso, para garantizarlo, para profundizar en la igualdad de oportunidades lingüística, para hacer que la libertad lingüística sea realmente efectiva, no solo retórica, y para prestigiar el uso. Ahí tenemos que comprometernos permanentemente los poderes públicos. Las tres apuestas principales que nosotros nos planteamos en el caso de la Comunidad Autónoma de Euskadi son, por tanto, continuar incrementando el conocimiento y uso del euskera con especial atención a los ámbitos no formales. El uso del euskera en los ámbitos formales, sean servicios públicos, servicios de sanidad, etcétera, está creciendo constantemente, no así en los no formales. Compactar la comunidad de vascohablantes. Se trata de garantizar la continuidad de la comunidad de vascohablantes, porque no hay lengua sin comunidad de hablantes. La lengua es un fenómeno social. Y creo que tenemos que hacer el esfuerzo de superar viejos paradigmas que descansan en el hegemonismo. Hay que dar paso, creo yo, a la gestión democrática y sostenible de la diversidad lingüística. Las lenguas hegemónicas tienen que ser perfectamente conscientes de que tienen que ceder espacio a las otras lenguas, porque las lenguas necesitamos oxígeno y necesitan espacio para poder ser desarrolladas, para poder ser vivas, para tener vitalidad. Y las lenguas hegemónicas tienen que ceder espacio. La gestión democrática de la diversidad lingüística exige como condición necesaria que las lenguas hegemónicas cedan espacio. Pero también tenemos que ser, creo yo, desde mi punto de vista, todos conscientes de que hay que plantearlo de manera democrática y sostenible. La gestión de la diversidad lingüística significa plantearlo en claves de complementariedad, no en claves de sustitución, sino en claves de suma, en claves de enriquecimiento, en claves de convivencia y de cohesión social. Se trata de hacer efectiva, real, desde mi punto de vista, la libertad lingüística. Y para eso tiene que haber igualdad de oportunidades. Tiene que haber que el bilingüismo que hoy tenemos, como el nuestro, que es desequilibrado, sea cada vez menos desequilibrado y sea cada vez más equilibrado. En claves, insisto, de suma y complementariedad. Les invito a que lean la última cita porque me he sobrepasado muchísimo el tiempo, gracias a la generosidad de Enrique. Entonces, bueno, les perdono la primera cita. A Michelena sí, sí, bien, gracias, Enrique. Es que tiene relación con esto último que he dicho, ¿verdad? Y lo escribió hace 30 años. Así como nuestro pueblo necesita encontrar un lugar entre los pueblos, así también nuestra lengua tiene que encontrar un lugar entre las lenguas. Eso sí, un lugar suficiente, que asegure su continuidad y desarrollo. Es decir, no cualquier lugar. Sin aventuras maximalistas. No debemos caer en el infierno del gueto por huir del purgatorio de la diglosia. La integración nos es tan necesaria en el aspecto lingüístico como en cualquier otro. Esto es nuestra realidad lingüística, que después de todo el crecimiento espectacular que hemos tenido, hoy todavía estamos en un 37,5% de población bilingüe. Este es un mensaje desde mi punto de vista fundamental. Y la cita de David Crystal. Por esto que digo que más allá de lo que hagamos los poderes públicos, más allá de los marcos legales y las políticas públicas está la adhesión de la ciudadanía. No es la política lingüística la que va a salvar la lengua, desde luego no al euskera, sino serán los hablantes los que en su caso, si quieren salvar, van a salvar la lengua. Por eso creo que es muy oportuna esta cita de David Crystal. Cuando una comunidad decide salvar una lengua, ha realizado más de la mitad del viaje. Para tener éxito, no solo hay que ganar las mentes de las personas, sino también sus corazones. Moitas grazas, grazas, eskerrik asko. Eskerrik asko, vamos, nós, e moitas gracias a Esteban. Non sei se Pachi sabe que Koldo Mitxelena comezou os estudos de filoloxía na cadea, en la cárcel, en los finales da década dos 40, y su compañero de prisión y con el que empezó sus estudios de filología fue Ramón Piñeiro. Sí, tamén, sí. Fueron compañeros de cárcel en finales de los años 40, así que esa cita michelena nos vuelve otra vez a nuestra historia de aquí. Bueno, non fai falta que pondere o interese que tiveron estes dous relatorios. Realmente pagaba a pena deixar que o reloxo correse un pouco porque as intervencións estaban sendo do maior interese. Aquí estamos para aprender, entón, por tanto, si estamos aprendendo, pois o tempo pode seguir correndo un pouco. Agradezo moito aos dous relatores as súas intervencións. Vou darvos agora un turno de palabras, de preguntas, e permitídeme só que sinale isto como unha reflexión que se me ocorre moi, moi breve, e é a reflexión que, falas ti de paradoxos, non? O paradoxo de que Esteve, que non é responsable político, sino que fala máis ben, en fin, desde a cidadanía, aínda que como experto, pon a énfase, pon o acento nas políticas lingüísticas. Eu quedeime cas ganas de preguntarlle a Esteba que é primeiro, o ovo ou a galiñas? É primeiro a vontade social ou a política lingüística? Pero xa Pachi deu unha resposta que iba un pouco neste sentido. O paradoxo é que Pachi, que é fundamentalmente persoa que traballou no goberno como responsable de política lingüística, o que pon por diante é xustamente a vontade da cidadanía e a acción, bueno, a vontade popular para erguer, recuperar a lingua. Aquí temos un debate clásico, evidentemente, neste dominio, moi interesante. Eu non quero que falemos disto, simplemente o poño aí sobre a mesa como feito ben significativo que quen fala desde fora do goberno pon o acento na política lingüística e quen fala máis desde o goberno pon o acento na vontade popular. Agora simplemente vos dou a quenda de intervencións para se queredes facer rapidamente algunha pregunta ou intervención. Non temos moito tempo, pero, en fin, podemos aproveitalo para que faledes desde o público. Bieito ten unha pregunta. Boas tardes. Bueno, felicitar aos dous relatores. Isto non é un cumprido, non? Creo que foi unha presentación excelente, tanto a de Esteba como a de Pachi. Eu tiña tamén esa reflexión que acaba de facer Enrique, porque supoño que os que estamos deste lado, que somos fundamentalmente galegos, estaríamos facendo a transposición do que nos contabades dos territorios de fala catalá ou de fala euskera, de euskera, o que é a nosa situación, non? Bueno, que isto é inevitable, estamos facendo a lectura desde a nosa perspectiva. No, fala, no. No. Entón, iso do ovo e da galiña está moi ben, e efectivamente poderías afondar. Pero vin dúas mensaxes que, desde a nosa perspectiva, penso que poden ter dous destinatarios, dous colectivos de destinatarios distintos, non? Empezando polo último que nos contaba Pachi en relación coas conclusións e tamén coa cita de Michelena, Esa reclamación da complementariedade fronte á hexemonía, non? Tratar de superar o paradigma da hexemonía, que ou sempre somos hexemónicos ou non somos, e tratar de sustituílo por unha complementariedade razoable. Habría que definir mellor esa complementariedade, porque, claro, despois viña a cita da diglosia, non? Caer en el gueto por huir de la diglosia, no? A diglosia era unha forma de complementariedade que entendo que non nos satisfai a ninguén dos que defendemos as linguas minorizadas, pero esa mensaxe eu creo que aquí é moi necesaria, non? Para unha parte do país, do noso país, non? Hai que empezar a superar certas visións de que ou vencemos ou non hai, ou vencemos anulando o demais, o contrario, ou non hai futuro. Eu penso que iso hai que superalo. Estamos no momento que encontramos un punto de equilibrio na complementariedade ou non hai futuro, desde as trincheiras non sobrevivimos. Esta é unha mensaxe para un colectivo, pero hai outra mensaxe máis de fondo no que coincidistes os dous, disculpade o que vos tutee, non? E é que as políticas lingüísticas serven para algo tamén, non? No contraste entre os distintos territorios de fala catalá víase claramente, e o mesmo pasaba nos territorios de euskera. Non é o mesmo non facer que a facer, ou facer unhas cousas ou facer outras, non? Iso ten influencia, e iso vólvenos ao tema do ovo e da galiña, non? A adhesión social é imprescindible, pero tamén se anima, tamén se fomenta facendo política lingüística. Ben, eu, esta era a reflexión, non? Tiña unha reflexión complementaria, pero entendo que nos desviaría e ademais ocuparía espazo que seguramente queren outras persoas, que é a relación entre unha política lingüística escolar, eu falo desde o ámbito escolar, que é onde traballo, e unha política lingüística que se refire ao ámbito extraescolar, non? Porque tamén aquí nós temos, entendo eu, un problema histórico, e é confundir política lingüística con política lingüística escolar. En Galicia creo que pasou moito iso, e creo que foi un erro con consecuencias tamén, non? Deixadas as reflexións, as preguntas. As preguntas a algo puntual que apareceu na intervención dos creo que son o de Esteba, pero tamén lle pode afectar, entendo, a Pachi. Que pasa cos modelos de educación plurilingüe? Esteba falaba de un intento de introducir un modelo trilingüe nas Illas Baleares, pero, se non estou errado, tamén no País Valenciano se está aprobado desde o 2011 un modelo de educación trilingüe, seguindo un pouco o modelo galego, claro, efectivamente, aquí. E penso, se non estou errado tamén, que no País Vasco, no 2011, púxose en marcha un modelo de educación trilingüe, que non sei se en que situación está neste momento, se co cambio de goberno hai algún tipo de reconsideración sobre iso, se segue adiante, que perspectivas ten, pero algo de información e de opinión, se queredes, sobre esas ofertas educativas xa máis alá do ensino bilingüe. Queda entón a pregunta sobre os modelos de plurilingüismo en países de fala catalá en Euskadi. Algunha outra pregunta? Porque é mellor que fagamos primeiro a rolda de preguntas para... Sí, bueno, ao fío esta cuestión esta, digamos, da identidade e do ovo e a galiña e todo isto. Vamos a ver, eu teño, como son de políticas, vexo a cousa en clave dinámica, necesariamente. É dicir, que non hai política sin vontade popular detrás e á inversa, como se retroalimenta a propia vontade coa lóxica, digamos, de actuación pública. Creo que isto, e hai dinámicas que son ascendentes e dinámicas que son descendentes en función de como se van acoplando estas dimensións de cooperación e dimensións, digamos, de certo espacio de encontro a respecto desta cuestión. Pero sí me gustaría comentar unha cousa que é unha diferencia, claro, ao fío do que dicía Bieito, unha diferencia clara coa nosa comunidade. É dicir, no caso do, digamos, a lóxica da identidade a respecto, digamos, do uso do idioma. É dicir, vos estades partindo en moitos casos de comunidades onde avanza a lingua propia, onde parte da poboación. Hai unha parte máis ampla da poboación que ten unha identidade forte de identificación con esa comunidade, digamos, por dicilo en plata, digamos, a comunidade de nacionalistas no País Vasco é moi superior á comunidade de falantes de euskera. Dito así de forma rápida, non? Así de forma non é así no caso de Cataluña, non? Pero bueno, pero digamos, si estendemos, si pensamos nun sentido amplio da cuestión da identidade, sí que hai moita máis xente, bueno, aí sería un pouco máis discutible, pero onde o peso, digamos, da xente que pula pola lingua é superior ao seu uso. A cuestión, a clave de bóveda para un sitio como Galicia é como se promove unha lingua onde os falantes son moitos máis que a xente que se identifica de forma proactiva con esa identidade. Ou, isto sería unha cousa moi matizable, porque eu creo que, digamos, eu creo que o galeguismo é máis amplio, pero Xa collemos a idea. No, digo que sigas, pero que... Graciñas. Mais preguntas ou... Disculpa que te... pero que empezas a parafrasearte. Mais preguntas ou observacións ou... Non? Sí, alí, ao fondo hai unha... Hola, boa tarde. Boa tarde, arratsaldeón, cal era a outra? Bona tarda. Hai que ser por deferencia, non? Como din por aí, así de vez en cando. Ben, Pachi falou de limitacións e de gañar espazos, non? A miña pregunta, porque falas un pouco, sobre todo desde o punto de vista da casa. Hai que primeiro amañar a casa e é do que se falou. Non se falou nada dos veciños, non? Eu quería saber se houbo algún proxecto para intentar dos veciños, se houbo algún proxecto de intentar máis respeto cara á lingua, cara ao idioma, desde o punto de vista estatal. Quero dicir, nos medios de comunicación, por exemplo, antes cando había o canal, que só había uns poucos canais e que estaba a dúas, a segunda de Televisión Española, que era a máis cultural, por chamarlle de algún xeito, se houbo algún proxecto para intentar que, por exemplo, durante unha hora, poñámoslle, por exemplo, bueno, eu vouno falar desde a perspectiva galega, poñer na segunda a hora galega, por exemplo, para falar sobre Galicia e sobre o noso idioma, pero desde unha perspectiva galega, non programas do tipo desde Galicia para o mundo, eso non me vale moito. Entón, quería saber se había desde os cataláns e desde os vascos, había algún intento dese estilo. Moi ben, algunha outra pregunta? Non. Vale, pois entón temos tres, non? Déxame acordar como era, de Bieito, de... O plurilingüismo no sistema educativo como afecta o de a Xaime, identidade. Como facer nun país en que hai máis falantes que comunidade activa a favor da lingua, e o de Soñora que é si desde Euskadi ou Cataluña houbo iniciativas para difundir as linguas no marco estatal español. Non, era por aí, onde ibas ti. Sí. Pois, Esteba primeiro, que xa. Sí. Ben. Sí, Esteba. A ver, como facemos? En primeiro lugar, sobre o ovo e a galiña, evidentemente non teño ningunha resposta, nin creo que a poida ter ninguén, pero quizáis é primeiro a vontade ou é primeiro a política lingüística? Eu non o sei. Eu sei que onde non hai unha vontade, por exemplo, na Cataluña francesa e no Algué, non hai política lingüística. Iso sí que o sei. Ou onde a vontade da poboación é moi minoritaria. E despois, realmente, a miña queixa era que xa había un consenso social. É dicir, a crítica miña non era dicir, ostras, veña, hai que facer unha política lingüística para que haxa un consenso social. Non, non, é que o consenso xa existía. Estaba en todas as leis de política lingüística iniciais de cada un dos territorios. E dende o goberno deconstrúese esta política lingüística sobre a que había consenso. Por lo tanto, é un pouco distinto o enfoque que tentei transmitir. Dende as trincheiras, Bieito, penso que te chamas, non sobrevivimos, claro que non, non pode ser. Unha das cousas que tentei subliñar é que non se pode asociar lingua e identidade. Para min, dende as trincheiras non se sobrevive. Todo o espectro ten que ter un consenso sobre estes temas. E, polo tanto, hai no que buscar. Eu teño moi claro, presentei que hai unhas cousas, uns feitos que favorecen a recuperación da lingua. O que hai que facer é tentar convencer a todo o espectro de que isto é preciso, de que este horizonte de normalidade é preciso que se desenvolva entre todos. Sobre os modelos trilingües, non sei como son, por unha razón, porque non hai probas reais neste estado de modelos trilingües que non sexan da escola privada. A min gústame a idea dun modelo trilingüe de entrada. A min o multilingüismo gústame. Eu penso que non hai que buscar, non hai que caer no mesmo erro de buscar unha homoxeneización, unha lingua común que homoxeneice Non. Pero, se queremos un modelo trilingüe, cousa que está moi ben, hai que compensar o resto de ámbitos de uso social nas que a presenza da lingua minorizada é deficitaria. Se hai unha compensación de ámbitos de uso, entón non cómpre que teña tanta presenza na escola. E deixará de ser un axente principal do proceso de normalización. Finalmente, ou a seguir, sobre o tema de lingua e identidade, é un pouco o que estou a dicir. Por exemplo, como se fai? Como se fai para impulsar un proceso cando hai moitos máis falantes que persoas que comparten esta que o fan por temas identitarios ou por unha razón basicamente identitaria? Para min, como se tería que facer na Franxa de Aragón. Na Franxa de Aragón, non sei que estatística é, pero a inmensa maioría da poboación considérase aragonesa. Paréceme perfecto. Iso non quita que teñan uns dereitos lingüísticos iguais cos castelán falantes de Aragón. Non ten nada que ver. Polo tanto, dende o meu punto de vista, pódese fomentar unha discontinuidade entre lingua e identidade. Isto non é malo. Se o que queremos é a recuperación da lingua. Se despois o que queremos é un proxecto político non sei que, entón, aí sí que hai que, seguramente, facer esta vinculación. Pero en espazos onde isto non se quere por parte da xente, pois acéptase que son xente que fala catalán e que son aragoneses. E que problema hai? Que problema hai? Non hai ningún. Depende se Aragón acepta a súa diversidade e que ten tres linguas na súa comunidade autónoma, pode impulsar políticas normalizadoras para respetar simplemente que se poida estas linguas e que se poida producir unha situación na que esta xente teña os seus dereitos respetados. E isto non é tan difícil, pero ten que saír de Aragón. E dende Cataluña tense que aceptar esta discontinuidade para que non nos chamen a nós imperialistas e non sei que. A min, o imperialismo xa hai moita xente que o practica. Iniciativas polo Estado. Ah? As iniciativas a nivel do Estado. Sí, aí eu perdinme un pouco porque non moi sí, desde Cataluña se tomaron iniciativas para difundir o catalán no marco español, digamos, do Estado. Digamos que a tele ou sí. Home, digamos que o cambio na política, simplemente, non na política lingüística, na política catalá seguramente hoxe caracterízase pola renuncia consciente a promover calquera tipo de iniciativa que persiga o recoñecemento do catalán no resto do Estado, porque ata hoxe, durante 30 anos, demostrouse que non tiñan efecto. Eu penso que unha característica do pujolismo, da época do goberno de Convergencia e Unión con Jordi Pujol, era precisamente tentar explicar que Cataluña tiña un encaixe no Estado español, que o catalán era unha lingua tamén propia do Estado español, etcétera, etcétera. Hoxe, eu diría que hai un cambio total do punto de vista, hai unha renuncia por desgaste, por egoísmo, polo que sexa, pero hoxe non hai ningún interese en explicar nada xa, o que se quere é ir por outros camiños. Falo un pouco da miña sensación do que quere a maioría da xente. Graciñas, entón, Pachi, si queres responder por favor. Bueno, las cuestiones que se han planteado aquí son de tal Son de tal importancia y tal envergadura que casi necesitaríamos otra charla que no la podemos hacer, ¿no? Pero bueno, entrando un poco en algunas cosas que se han planteado, ¿no? Alguien decía, o erais ambos, tal vez, que hablabais de la retroalimentación de la voluntad y de la política lingüística. Es decir, no hay oposición entre la voluntad y la adhesión de la ciudadanía y la intervención pública. Evidentemente que no. Yo, vamos, comparto y coincido absolutamente esa apreciación. Por eso me suele gustar hablar del marco de los tres factores. Y me suele gustar decir que en la medida en que esos tres factores incidan y actúen con el vínculo más fuerte posible, el del marco legal de protección de la lengua, la política pública con recursos suficientes, etcétera, y la adhesión de la ciudadanía, que es entonces cuando realmente se puede avanzar en la reivindicación lingüística, no los tres factores. Pero también como responsable político me gusta poner el acento de una manera decidida en ese tercer aspecto por una razón, porque yo creo que seguramente estaremos de acuerdo en lo siguiente, y es que muchas veces en esto de la revitalización de las lenguas, que somos muy daos, y no por falta de motivos, eso también hay que decirlo, pero a discursos realmente pesimistas, agonizantes, de estar apuntando a un tercero, de estar buscando un enemigo que explique por qué estamos en una situación tan mala como la que vivimos y tal. Creo que es importante que la sociedad, la ciudadanía, sepamos exactamente qué es lo que también cada uno de nosotros puede hacer para revitalizar las lenguas. Es muy importante. Por ejemplo, en el caso vasco, que a la vista del cambio de perfil de la persona bilingüe que se está produciendo, hay una conclusión muy clara. Y es que, la ecuación es muy sencilla. Si la primera lengua incide directamente en el uso, garanticemos la transmisión en la familia, ¿verdad? Pero los estudios nos dicen que los bilingües que son castellanohablantes de origen, en un 67% en el ámbito informal, en el seno de la familia, cuando llegan a casa y cierran la puerta, la lengua que utilizan es el castellano. Y yo esto no lo critico, ¿eh? O sea, que nadie me entienda esto como una crítica. Estamos describiendo unos fenómenos y unos hechos sociales. Bien, pues esos padres, esas madres vascohablantes, que son castellanohablantes de origen, tienen que saber, y luego harán lo que quieran, pero tienen que saber que de ellos depende que la primera lengua de sus hijos y de sus hijas sea o no el euskera. Y tienen que saber que como eso depende de ellos, tienen que saber que el hecho de que sea primera lengua va a influir decisivamente en el uso que esas personas hagan de la lengua. Por tanto, que a esa ciudadanía que está conociendo el euskera, que está aprendiendo euskera, que está saliendo del sistema educativo aprendiendo euskera, etcétera, que no ha tenido el euskera como lengua familiar, hay que explicarle muy claramente, hay que hacer pedagogía explicando qué es lo que está en sus manos para que la vitalidad y el futuro de esa lengua sea un futuro diferente, con una vitalidad mayor en el futuro. Y no estar pensando, es que si tuviésemos tres leyes más que nos obligaron a esto y aquello, esto estaría resuelto. Sin leyes no se puede, insisto, no quiero para nada, quiero restar importancia a ello y por eso he hecho la presentación que he hecho. Pero sepamos claramente qué es lo que también depende de cada uno de nosotros y de la propia comunidad hablante. Esto desde nuestra realidad lo vemos claro. Y segunda cuestión, lo habéis dicho vosotros, también tú, Teo, con vuestro permiso, y lo ha dicho Esteve, efectivamente, sin voluntad positiva de la inmensa mayoría de la ciudadanía, no son posibles tampoco leyes ni políticas lingüísticas avanzadas, evidentemente. Y se produce el efecto de retroalimentación, que en la medida en que las políticas públicas sean favorables al uso de esa lengua, sean políticas dirigidas a prestigiar el uso de esa lengua, etcétera, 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 también se incrementa la voluntad y la adhesión de la ciudadanía, la identificación de la ciudadanía y, por tanto, aumenta el consenso social. Hay una retroalimentación muy similar a la que existe entre el conocimiento y el uso, que siempre existe cierta tendencia a plantear como dos cosas aisladas, diferentes. No, están absolutamente interrelacionadas. A más conocimiento, más uso, pero a más uso, más conocimiento. Y si no hay uso, si no se utiliza, va bajando el conocimiento, con lo cual el conocimiento relativo es menor y se usa menos. Es la pescadilla que se muerde la cola. Bueno, esa retroalimentación también sucede aquí, ¿no? El tema de la educación, en nuestro caso, bueno, yo soy absolutamente, y lo digo así de claro, absolutamente partidario de la educación plurilingüe. Pero ¿qué quiere decir la educación plurilingüe? Educación plurilingüe en cada una de las realidades sociales es diferente, porque las realidades sociolingüísticas son diferentes y los deseos de la propia ciudadanía son diferentes. Yo no soy nadie para decir cómo tiene que organizar su sistema educativo desde el punto de vista lingüístico Cataluña, sino que es Cataluña la que tiene que alcanzar los consensos políticos y sociales que los alcanza para organizar su propio sistema educativo. En nuestro caso, una educación plurilingüe, evidentemente, cuando hablamos de ello, estamos hablando en realidad de la incorporación del inglés, que es algo que lo queremos todo el mundo. Pero claro, no podemos establecer al mismo nivel en lo que a los objetivos lingüísticos, objetivos de competencia lingüística a adquirir, a alcanzar en el sistema educativo se refiere, al mismo nivel el euskera, el castellano y el inglés. Evidentemente, el objetivo lingüístico a alcanzar en inglés será inferior al objetivo que haya que alcanzar en las dos lenguas oficiales. Y si ahora fijamos la mirada en la adquisición de competencia comunicativa en las dos lenguas oficiales de euskera y en castellano, también será evidente que el eje sobre el que tenga que pivotar ese sistema plurilingüe va a tener que ser el euskera por una sencilla razón, no por razones políticas ni identitarias, sino por razones simplemente pedagógicas. ¿Como cuál? Pues como el euskera es una lengua en una situación de franca debilidad social con relación al castellano, y como una parte importante de la población joven que asiste al sistema educativo, el único espacio en el que tiene contacto directo con la lengua es precisamente la escuela también tendrá que tratar de compensar esa debilidad que tiene el euskera en el seno de la sociedad para esas personas. Por tanto, el bilingüismo no quiere decir 50% en castellano y 50% en euskera. La igualdad nunca es un medio, la igualdad es un objetivo. Y para alcanzar la igualdad real se tiene que aplicar eso que se llama la discriminación positiva, precisamente para que esas situaciones de desigualdad se vayan equilibrando hacia situaciones de igualdad. Por tanto, en un sistema plurilingüe, el eje, si tiene que ser el euskera, quiere decir que no es lo único, no es exclusivo ni excluyente, no lo es, pero tampoco se le puede tratar de la misma manera que las otras dos lenguas. No como el inglés, porque no hace falta alcanzar ese mismo objetivo lingüístico del sistema educativo, y tampoco como el castellano, porque el castellano tiene tal fuerza en la propia sociedad, y no es malo. No. Desde luego mi relación afectiva con el castellano es una relación, vamos, afectiva y muy buena. No se trata de excluir, sino, pero es tal la fuerza que tiene que hay que compensar en lo que al euskera se refiere. Lengua e identidad. Para mí, muchas personas se acercan, es decir, hay diferentes motivaciones y diferentes razones para la identificación con una lengua. Para algunas personas será la identidad, para otras serán razones pragmáticas, para otras serán razones de convivencia, para otras serán razones de amor, razones afectivas, para otras serán simplemente razones de prestigio en la sociedad, en lo que influyen decisivamente los agentes sociales, económicos, mediáticos, etcétera, etcétera, para que exista o no ese prestigio social. Es decir, razones mil, y todas sirven siempre y cuando aumentemos el saco del multilingüismo, de la diversidad lingüística, y aumentemos el saco de más apoyo para la revitalización de nuestra propia lengua. A ver, en Euskadi el euskera no hubiese sobrevivido como ha sobrevivido si no hubiese sido por el compromiso claro del nacionalismo durante décadas. Pero para que el euskera sea una lengua del conjunto de la sociedad no puede ser solo de los nacionalistas, y esto lo dice un nacionalista convencido y comprometido. Lo digo. Si es para el conjunto de la sociedad, tendrá que ser necesariamente una lengua como pretende serlo, y creo que estamos consiguiendo entre todos, una lengua que dé cobijo a todas las ideologías y a todos los sentimientos identitarios y de pertenencia que existen en la sociedad vasca. Porque si la identidad vasca es una, Si es una, es que es complejísima y con muchos sentimientos de pertenencia ideológicos, políticos, religiosos, etcétera, etcétera. Y si no, hay un montón de identidades. Me da igual hablar de una identidad muy compleja, que dé cabida a diferentes sentimientos identitarios, o hablar de una suma de identidades, lo que queráis. Pero el euskera tendrá, si quiere ganar la partida, y nosotros queremos que gane la partida, tendrá que dar cobijo a todos. El Estado. El Estado español es un Estado plurilingüe, constitucionalmente y en términos reales. Pero es un Estado que funciona como si fuese monolingüe. Esto no es que sea una paradoja, es una enorme contradicción. Además, una contradicción conflictiva que yo creo que, además me atrevo a decirlo, es inconstitucional lo que sucede. Que Radio Televisión Española no tenga en cuenta, efectivamente, la diversidad lingüística del conjunto de España, bueno, pues eso no está de acuerdo con las previsiones constitucionales cuando hablan de que los medios de comunicación dependientes de los poderes públicos tendrán en cuenta la pluralidad lingüística de España. Hay que tenerla en cuenta. ¿Con eso alguien pierde? Nadie. Nadie. ¿Con eso alguien gana? Todos. Porque gana la convivencia, gana el respeto al diferente, gana el respeto a la complejidad, a la pluralidad. Si nosotros pretendiéramos, como desde Euskadi, si nosotros pretendiéramos que un joven de una comunidad autónoma monolingüe, monolingüe en cuanto a que tiene solo una lengua oficial, quiero decir, no de ciudadanos monolingües, cualquiera de las 17, entre las 17, cualquiera de las 10, 11, 12 que tengan solo una lengua oficial. Si nosotros pretendiéramos que un joven de cualquiera de esas comunidades conociera el euskera o la producción cultural en euskera, como pretendemos que lo conozca cualquier joven de la sociedad vasca, seríamos unos absolutos maximalistas que estaríamos fuera de la realidad, desde mi punto de vista. Si hay alguien que lo hace, muy bien, pero que lo pretendiéramos como sistema, ¿verdad? Seríamos maximalistas. Pero vamos a llamar simplemente, por decirlo suave, es de un minimalismo tal que para un joven de cualquier comunidad de ese tipo, el euskera, la producción cultural en euskera, el gallego, la producción cultural en gallego, en catalán, cualquier otra lengua que hay en el Estado español, que todo eso sea tan ajeno o tan extraño como lo puede ser para un joven de Nantes, eso tampoco tiene absolutamente ningún sentido. Porque si realmente el Estado español y España es un país plurilingüe y asume la diversidad lingüística como un factor de riqueza y propio, es que esa diversidad lingüística debe ser protegida, respetada y sobre todo promovida, dada a conocer. ¿Qué menos, desde ese punto de vista, que por ejemplo en el sistema educativo español? No digo que fuese obligatorio, no, pero que existiera la posibilidad a través de asignaturas optativas para que los alumnos y las alumnas del conjunto del Estado español se acerquen, se aproximen, tengan un mínimo conocimiento, un conocimiento un poco superior a lo que puede tener un joven de Roma, quiero decir, en relación a las diferentes culturas, a las diferentes lenguas del Estado español. Eso sería mucho más constitucional que el no hacerlo. Bueno, voulle pedir a Patxi que deixe aquí porque estamos xusto entrando no debate que seguinte, que entonces eu podo convidar tamén a Esteba e a Patxi que participen no debate que teñamos na presentación do libro, porque aparecen neste tema en concreto que se acaba de por tan importante que se acaba por sobre a mesa e que eu lamento cortar ya, Patxi, porque estaba dicindo cousas de moito miolo, non? De moita enxuña. Entón, como o tempo corre e a pesar de que queremos seguir oindo, temos que tamén falar, non imos dar pausa, somos así de sacrificados. Si, entón imos pasar xa á presentación do libro, precisamos respirar. Gracias. Disculpa que Gracias. Ahora justo se Sí, claro..